Ola, o meu nome é David Rodeiro, son profesor na Universidade de Santiago, na Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais. Eu creo que o galego sempre resulta moi útil para relacionarse coa xente portuguesa e coa xente que fala portugués. É algo que podemos ver case no noso día a día, porque podemos atoparnos con moita xente de Portugal aquí na Galiza e tamén moitas veces acabamos viaxando a Portugal. Entón, pues, tamén non me trabuco así tanto, pero bueno, eu que sei, non sei. Creo que o meu contacto máis directo, máis forte que tiven co portugués e que notei a utilidade do galego foi na primeira viaxe que eu fixen ao Brasil. A verdade é que eu nunca tivera estudos oficiais de portugués, pero claro, ao chegar ali, o galego foi unha ferramenta de moita utilidade porque non había outra opción, esa era a única opción de comunicación que tiña co persoal e ca xente dali. Entón que corto. A ver, intento cortar. Outra das experiencias que tive na miña vida que serviu para valorizar o galego foi unha viaxe que fixen a Cabo Verde, tamén traballando pois, na universidade. En Cabo Verde, pois, eses 2 meses, tamén, ademais de ver o valor que tiña o galego para poder relacionarme, pois tamén me ofertou pois, ver un pouco as diferencias que pode haber dentro da lusofonía, porque en Cabo Verde o portugués que falaban, pois obviamente era diferente ao portugués que falan en Portugal. Nos bolsillos non. Aí, remalado. Ok. Ben, xa máis recentemente, profesionalmente, o galego-portugués pois serviume para un proxecto financiado pola Unión Europea de cooperación transfronteiriza, onde tiñamos entidades galegas e entidades portuguesas. Polo tanto, o idioma no que nos comunicábamos entre todos os partícipes pois era o galego-portugués. E o galego-portugués neste caso pois serviu como unha ponte pois para que fose moito máis fluida o relacionamento que tuvemos durante 3 anos en todo ese proxecto. Como que? Deben de ter unha boa mañá? Pois non che sei. En carne propia experimentei pois que o galego-portugués era útil para relacionarse con persoas de Cabo Verde, de Brasil, de Portugal, obviamente, e tamén pois, para relacionarse con outra xente de lusofonía que me fun atopando polo mundo adiante. Eu creo que temos que utilizar esa ferramenta, que é algo que ten moitísimo valor e que non podemos deixar de empregar porque estaríamos perdendo moitísimas oportunidades.